Benvidos, vamos a facer un par de vídeos sobre a filosofía nietzscheana e a crítica á cultura occidental, que é o tema que sempre vos pode ir asociado aos textos da Sabao aquí en Galicia. Vamos a dividir en dúas partes. Neste primeiro vídeo vamos a falar un pouquiño da morte de Deus como concepto central da filosofía nietzscheana para ir avanzando ata o concepto de vontade de poder. No segundo nos centraremos un pouco máis no que sería o profeta Zaratustra. Aquí tedes un pouquiño o esquema que vamos a seguir para presentar a filosofía nietzscheana. Vamos a falar un pouquiño da súa biografía, da súa vida e dos libros fundamentais, algúns deles, non todos, 5 vamos a falar deles, de 5 deles, e despois nos centraremos, vamos a seguir o esquema que tedes aquí. Federico Nietzsche nace en 1844, no que hoxe en día chamamos Alemanha. É fillo de un pastor protestante que morre cando ele era moi xoven e se vai criar coa súa nai e coa súa irmá. O mandan a un colexio con unha educación moi rígida. El quería a súa familia, a súa mai e a súa irmá querían que fora o herdeiro da parroquia do seu pai e que estudiara, polo tanto, para convertirse en teólogo, en sacerdote, o equivalente aos nosos sacerdotes de aquí. Se traslada a Bonn, sale na universidade, pero pouco a pouco vai a decidirse por estudiar filoloxía máis que os estudios clásicos de teoloxía. Ali entra a contacto con profesores da universidade que lle gusta moito o que está facendo Nietzsche, como fai as cousas, descubre tamén a filosofía de Schopenhauer e coñece a música de Wagner, que vai a xogar un papel moi importante na súa filosofía. Lle ofertan a posibilidade de dar clase en Basilea na universidade sin ter todavía escrita a súa tesis doctoral, algo extraño que non se soía facer, e cando publica a súa tesis doctoral, que é o origen da tragedia, pois, bueno, por distintas razóns, non lle gustan moito os mundos máis académicos daquela época, pero tamén por razóns médicas, deixa de dar clase na universidade e nunca volverá á Universidade de Basilea e vai a vivir unha pequena pensión que recibe da universidade o resto da súa vida. Unha vez Nietzsche deixa a universidade non vai volver a ela, vai vivir toda a súa vida entre as montañas de Suíza, Italia e Francia, sempre rodeado de amigos, vai escribir un montón de obras, aínda que pouco a pouco a súa saúde vai deteriorándose e acabará tendo que dictar moitas das últimas obras que escribiu, que se lle atribúen, que foron propiamente dele. Vale, ao final, en 1890, ten unha crisis, cae na rúa e durante un tempo vai estar internado en distintos centros médicos, ata que os últimos 10 anos da súa vida, ata que morre en 1900, e xusto cando empeza o século XX, estivo encerrado na cama ao cuidado da súa irmá. Isto vai ser moi importante porque a súa irmá casará co que logo será un dos membros do Ministerio de Propaganda do nacionalsocialismo alemán e decidirán publicar moitas das obras de Nietzsche, entre elas a vontade de poder, quitando todo aquilo que non creían que casaba coa ideoloxía, co pensamento dos nazis. Só a partir de 1960 un grupo de investigadores italianos, alemanes de distintas nacionalidades recuperan e publican as obras completas de Nietzsche con todo o que ele escribiu, permitíndonos acceder á súa bibliografía completa, sin censura do nacionalsocialismo alemán. Hai 5 obras que deberíades, por menos, saber os seus títulos ou coñecer para poder entender a súa filosofía. A primeira, de 1872, é o origen da tragedia, a súa tesis doctoral. Nela reivindica que Wagner, a música wagneriana, é a recuperación do espírito perdido da filosofía e do espírito grego, do auténtico espírito grego previo a Sócrates. Unha segunda obra é unha que se titulou O Gai Saber. É de 1882, cuidado que a palabra gai, naquela época Nietzsche recolle do italiano, significa alegre, é a ciencia alegre. Nietzsche pertence ao vitalismo e defende que incluso a ciencia máis objetiva ten que ser unha cousa alegre, froito e produto e para a vida. A terceira obra que tedes aquí é de 1884, é a obra Cumbre de Nietzsche, e Así falou Zaratustra. Recolle un profeta que existiu, pero Nietzsche o recolle como seu e vai a ser unha figura metafórica e irónica, como unha parodia da Biblia, das Sagradas Escrituras de todas as religións, para traer a mensaxes de Nietzsche ao mundo. Unha terceira obra moi interesante, que é unha defensa do ateísmo, se subtitula Maldición contra o cristianismo e o anticristo, en 1879.
no que Nietzsche analiza como a religión se convertiu en algo que os fundadores, Cristo, Buda ou Mahoma, non querían que foran. Grandes religións monoteístas son analizadas como unha forma na que os seguidores destos grandes fundadores de religións transgiversaron para convertirnos en rebaño a maior parte das ideas fundamentais cheas de vitalidade dos verdadeiros creadores de cada unha desas religións. É unha obra moi interesante que plantea unha postura atea moi comprometida. Quizáis a obra máis extraña de toda a bibliografía nietzscheana é esta de 1901, que tedes aí, se titulou A vontade de poder, se publicou tras a morte de Nietzsche e estivo en principio publicada sin todo isto que vos decía aí un segundo, que tivera que ver o que estivera en contra do nacionalsocialismo alemán. Os en día a podedes ler completa e aí planteas un dos elementos clave da filosofía nietzscheana. Comezamos co concepto de que Deus morreu, unha das claves do pensamento nietzscheano. Para poder entendelo, deberíades ler este texto, tedes aquí dalle a pausa e o ledes con calma. Está sacado da Gaia Ciencia e o parágrafo, o aforismo 125, se titula O home todo. Lede con cuidado, logo fago referencias a ele. Unha das maneiras mellores, do meu punto de vista, para empezar a explicar a filosofía nietzscheana é comezar co concepto da morte de Deus. No texto que acabades de ler, se fala de un home que chega a unha praza pública con unha luz ao mediodía e anuncia o elemento fundamental da filosofía nietzscheana. Deus morreu ás mans do ser humano. Según Nietzsche, unha vez que o Deus foi asesinado polo home, o home carece de horizonte, non ten ni idea de como organizar a súa vida. A vida ten que encontrarlle sentido porque Deus era o que lle daba sentido a todas as cousas que nós facíamos. Como nós deixamos de crer, é o que significa máis ou menos as alusións de Nietzsche aí a como matamos, Deus morreu e deixou de darnos o sentido á nosa vida. O problema fundamental, e o texto de Nietzsche acaba dicindo, que o home tolo tira o candil porque di cheguei demasiado pronto, nadie me entende. A que se refire Nietzsche con isto? O que Nietzsche nos está planteando, quizáis, susceptible de mil interpretacións, é que os homes ainda non nos dimos conta de que temos que ser nós mesmos os que lle demos sentido á nosa existencia sin crear realidades sobrenaturais, porque a vida é nosa. Nós temos que darle sentido á vida a nivel individual, porque nelo nos va a nosa existencia. Se non o facemos, seguiremos do mesmo xeito que di no texto, sin asumir as verdadeiras consecuencias do que xa fixemos, e deixar de querer en seres trascendentes. Somos nós os que temos que darle sentido ás cousas que nos pasan. A filosofía nietzscheana coa morte de Deus é unha afirmación plena do vitalismo. Cada un de nós temos que darle sentido ao que facemos. Pero, se Deus morreu e é responsabilidade nosa darle sentido á existencia, Nietzsche di que caeremos a maior parte da civilización que ele considera decadente, daí a súa crítica á cultura occidental, caeremos no que ele chama un nihilismo. Nihil ven da palabra nada. O nihilismo é a afirmación da nada, da carencia de sentido, de non ter sentido nada do que vivimos. Nietzsche entende que a morte de Deus nos leva a maior parte dos homens a unha situación de pasividade, de depresión, de nihilismo que ele chama negativo. Pero, ollo, a filosofía nietzscheana non se queda aí, non só fai de algún xeito como un análisis de que é o que pasa, sino que propón un acto creativo. Nietzsche di que precisamente porque Deus morreu e non hai un referente que nos dé sentido ás cousas, temos que pasar ao que ele chama un nihilismo activo, que será a proposta de cada un de nós temos que facer nas nosas vidas para vivir con elas con ganas, con vida, con vitalidade, sin deixar que ninguén nos diga que o que temos que facer. É o que ele chamou o nihilismo activo, que é precisamente toda a proposta positiva da filosofía nietzscheana, que normalmente os críticos de Nietzsche non entenden nin aluden a ela. Para entender esta proposta positiva que Nietzsche vai facer, temos que comenzar coa súa obra que foi a súa tesis doctoral, O nacemento da tragedia. Nela Nietzsche analiza como na tragedia clásica grega, a partir de antes de Sócrates, había como dúas forzas opostas nos escritos deste teatro que os gregos inventaron. Estaría o deus Dionisio, que representaría a borrachera, a vitalidade, e o deus Apolo. Según Nietzsche, na tragedia original, sempre había un enfrentamento entre os dous elementos en cada un das tragedias e ningún deles ganaba, porque a vida é a mezcla do dionisiaco e do apolíneo.
Pero Nietzsche denuncia que Sócrates, despois desta tragedia clásica, o que fai é afirmar só o elemento apolíneo, só o racionalismo, e, por tanto, negar a vida. O cristianismo recolle esta negación da vida e, por tanto, a transgiversación do que é a auténtica vitalidade, mezcla de racionalismo e de borrachera, e o cristianismo que se ocupou é de seguir a estela socrática. Neste libro, no Nacemento da Tragedia, Nietzsche di que a obra de Wagner é a recuperación dese espírito original da tragedia. Quizá por eso esta obra non se foi considerada como un elemento moi académico e foi a que levou, entre outras cousas, a deixar a Nietzsche a universidade, ou que a universidade a deixar a ele. Na análise de como se produce esa inversión que supuso a filosofía de Sócrates frente á tragedia grega, hai outra obra clave da filosofía nietzscheana que é a Senealoxía da moral. Nietzsche nesta obra, senealoxía significa búsqueda do orixen, busca a orixen do que é a orixen da degeneración que é a cultura occidental, según Nietzsche. O que encontra é que na Grecia clásica se valoraba a través da nobleza a vitalidade, a capacidade de defender o que un quere. E se consideraba bo esa gallardía, Nietzsche utiliza esa palabra, esa vitalidade para defender o que queremos cada un de nós. Pero o cristianismo deu a volta aos valores verdadeiros, dende o punto de vista nietzscheano, do que era o verdadeiro orixen da moral. E empezou a falar do que era bo como que era malo, e do que era malo como era que era bo. De tal xeito que o que fai o cristianismo é negar a vitalidade, de tal xeito que todo o que é pecado para os cristianos é o que era realmente bo na filosofía e na tradición clásica dos gregos. O que Nietzsche propón na Senealoxía da moral, unha vez que detecta onde está o orixen do erro, é a transmutación, chamalle el, a volta aos valores vitais que se perderon na filosofía anterior a Sócrates. Sócrates é o culpable, que logo o cristianismo recollería, desa inversión e, por tanto, Nietzsche propón unha solución, de aí o nihilismo positivo, activo, que propón de cambiar outra vez as cosas e volver aos valores realmente vitais, según a súa filosofía. E é aquí onde ten sentido o concepto de vontade de poder de Nietzsche. Vontade significa forza, enerxía, querer cousas, pero Nietzsche dice que tes que ter vontade de poder. É unha repetición do mesmo asunto, é querer, darte conta do que queres, pero ademais querer ter poder. Querer sería o que Nietzsche nos está dicindo coa vontade de poder. En vez de quedarnos atontados nun nihilismo pasivo, o que Nietzsche propón é que teñamos que recoller a ansia de vivir, a forza, a vontade para loitar, porque a vida é unha loita permanente. Nietzsche di que temos que ter vontade de pelear e ser conscientes de que é necesario pelear para salir adiante. O espírito humano é esa vontade en loita permanente para conseguir o que queremos. Sin esa vontade de vida, sin esa ansia de vivir, non seremos realmente humanos, non seremos o que Nietzsche veremos despois chama o superhome. Non podremos conseguir o que realmente nos fai recuperar a vitalidade que perdimos dende a época socrática e que está no orixen da crítica á cultura occidental que Nietzsche fai. Resumindo, neste primeiro vídeo que plantexamos é como a morte de Deus supón a afirmación e explicación do nihilismo nietzscheano. Nietzsche entende que vivimos nunha sociedade, nunha cultura de finais do século XIX que nos levou a negar a vitalidade e ele propón unha solución, o que chamaremos o nihilismo activo, a vontade de poder, que no segundo vídeo veremos está representada e encarnada no profeta da súa filosofía que é Zaratustra. Espero que vos servirá.